Anoeta. Vaya triunfo dos racinguistas. Ademais, foron bastante superiores, tiveron oportunidades e derrotaron a unha Real Sociedade que finalmente non puido remontar. Houbo tamén polémica, ese gol, por exemplo, anulado, enfado dos donostiarras, pero o certo é que o Racing xa está 3 puntos por riba do descenso. Histórico como homenaxeado Gorriz foi o primeiro triunfo do Racing en Donostia ante a Real Sociedade. Sorprendeu a saída do conxunto racinguista, que tivo esa primeira oportunidade no primeiro minuto por medio de Roberto. A Real, que atacou máis con corazón que con cabeza, e tivo esa ocasión por medio de Xavi Prieto, providencial Zánez. E no último minuto da primeira metade, penalti de Gerardo a Jonathan Pereira. Na repetición podes apreciar como Gerardo desequilibra o dianteiro racinguista. Jonathan Martín encargouse de transformalo no 0-1. Era o segundo tanto de Jonathan Martín no campeonato. A segunda metade foi de total dominio racinguista, sobre todo nos primeiros minutos, no que gozou de claras oportunidades. Víamos esa de Álvaro Antón. Ahora unha gran xogada de Jonathan Pereira, serve atrás para que remate Medina e o seu disparo rexeita o Lavaca. A continuación, a oportunidade vai ser para o Cacique Medina tras un gran pase de Álvaro Antón. Rexeita Riesgo. O cuestionado Izmendi meteu no campo a Fran Mérida, o xogador cedido polo Arsenal, que dispuxo de dúas claras oportunidades. Non conseguiu convertelas, perdoou a Real Sociedade e aproveitou no Racing nesa perda de Miquel González, o balón que lle chega a Carlier, que desde aí marca o 0-2. Impresionante o disparo do xogador francés, que lograba o seu segundo tanto da temporada. A Real, que recurtaría diferencias por medio de Delibasic. Faltaban 3 minutos e xa non habería tempo para máis. Terceira derrota consecutiva da Real Sociedade e o Racing, que rachaba con 4 xornadas en gañar.